aquí está, se nos avisan de que estamos empezando a intentar retransmitir. Sí, porque do Twitch quitaron, non queda guardado, non? Porque no Twitch, o quixen ver no Twitch non o deixaban guardado. Non, iso é algo que decidiu o Consello en sí. E nada, pois xa empezamos aquí, estamos retransmitindo de novo vía YouTube, vía Twitch. Aconsellamos a xente que escriba nas dúas canles porque estamos atentos a recibir respostas ou comentarios, logo, perdón, preguntas ou comentarios, logo veremos. Pero vaya, eu son Carlos Pereiro e de novo moderarei aquí, bueno, representando ou coordinando nesta mesa redonda de novos medios en galego, representando a miña sección que é Lingua, Literatura e Comunicación. E nada, de novo, creo que pasaron como un meseciño máis ou menos dende a última que fixemos deste estilo, non? Probando ademais Twitch, probando novas plataformas que creo que sempre, bueno, pues hai que estar un pouquiño, non? Testeando que ocorre no mundo, testeando que ocorre na rede. E xa postos, pois aquí estamos probando. Hoxe, creo que o nome da conferencia, aínda que teño aquí algunha serie de cousas sobre que falar sobre o nome desta mesa redonda, non? De novos medios galegos, non? Que é novo, ou que é vello, ou cando deixaremos de utilizar novos, ou cando deixaremos ou inventaremos outra palabra para definir novos, novísimos, novos medios galegos. Mais a cuestión é que teño aquí pois, unhas invitadas que eu creo que son de luxo, sempre digo. E empezamos por, bueno, na miña posición arriba a esquerda, empezamos, por exemplo, por Roque representando a revista Mazarelos. Que tal, amigo? Estamos... Nos sí que temos aí o dilema de novos vellos, non? Sabe máis, non? Logo temos a Rebeca Munín, de Pincha. Que tal? Hola, moi ben, encantada de participar neste debate. Temos a Guillermo Rodicio, representando a Quecheira Papá. Que tal, Charlie? Boa tarde, boa tarde. Estamos aquí moi agradecidos, infinitamente agradecidos. Temos tamén a María Yáñez, de 20. Hola, que tal? Moi boas tardes e tamén moitas grazas por xuntarnos hoxe aquí. Grazas a vos, por suposto. E temos, por último, que non menos importante, por suposto, a Raquel Cepico, de Disque Cool, o medio de tendencias. Hola, encantada. Bueno, pois feitas as presentacións, ainda así quero, sempre pido aos invitados, non? Invitadas que non teño por aquí, sempre pido que eles mesmos definan, neste caso, ademais, como imos falar de novos medios, falamos de proxectos en sí, non? Porque ao final un medio é un proxecto, se xa lucrativo, se xa non lucrativo, aquí veremos que hai diferentes formas de abordalo, non? A hora de poñer información ao mundo. Mais eu gustaríame que foses vos os que definirades brevemente un párrafo, non? Non digo un titular, pero si o mellor un párrafeño aí, de que é cada voso proxecto, ou onde estades, non? Se queres, empezamos xa directamente por orden de presentación, empezamos por Roque, que nos explica un pouquiño pois que é a revista a Mazarelos, e así aprendemos todos un pouco, sobre todo a xente que mellor non coñece ou non ubica cada un dos proxectos, pois así se vai aprendido e todo é máis fácil logo. Vale, pois, bueno, Mazarelos temos na descripción do Twitter unha frase, non? Que é unha revista de historia e cultura na rede e na rúa e un pouco eso podemos ampliálo un pouco, non? É que empezamos como un proxecto na rede de eso, divulgación histórica e cultural, un pouco sin poñer así barreiras entre contidos nin nada. E empezamos en 2019 con un blog, unha página web no que subíamos estes artigos así máis curtos, etcétera, non? Que se poden pues, divulgar un pouco máis polas redes sociais. E a partir de 2020 somos tamén unha revista en papel que, bueno, ten outro tipo de artigos que son así un pouco máis extensos e tal, pero do mismo tipo. E hoxe en día estamos aí traballando nesas dúas vías en paralelo a ver que podemos facer. Rebeca, Pincha, que é Pincha ou como é Pincha agora o mundo? Pois a revista Pincha é unha revista sobre gastronomía e cultura, estamos especializados nesas dúas temáticas. Acabamos de cumprir 4 anos, estamos na rede como revistapincha.gal, pero sobre todo o noso forte é a revista en papel que sacamos cada 2 meses, que repartimos en Santiago de Compostela, a súa comarca, e sobre todo está en sitios tipo bares, restaurantes, centros socioculturais, bibliotecas, zonas, o Auditorio de Galicia, zonas de ocio, porque falamos moito de ocio, moito de onde comer ben e onde pasalo ben, e estamos un pouco, pois eso, de sitio gratuito para a xente en lugares onde se moven, non? María, 20, que é 20? Ola, pois 20 é unha
Naceu a finais do 2018, asociada ao xornal Praza.gal. Vinte unha, bueno, podes ler atopala en 20.praza.gal, e é unha revista puramente digital que noso lema é a revista digital para a Galicia dos anos 20. En canto a especialización, bueno, poderemos aí falar sobre iso, porque non sei se somos moi especializados, somos máis ben diletantes, pero cultura, sociedade e tendencias son, digamos, os ámbitos que abarcamos, e sempre falo de revista máis como concepto que como formato. Quero decir que máis gustanos máis falar de actitudes que de temas, gustanos máis falar de contar as cousas con reportaxes, entrevistas e outro tipo de formatos que exploramos en podcast, vídeos, etc. E non publicamos noticias e, como todo o mundo, pois vamos publicando o que podemos. Prodicio, a que cheira, papá? Magazín. ¿No? Magazín. Sí, a verdad que sempre que me preguntan isto sempre teño como a sensación de que dou unha resposta diferente cada vez, porque como que non temos unha definición moi clara do que hai que cheira papá. Sentímonos cómodos un pouco coa palabra magazine, precisamente polo que dicía María, un pouco máis porque como unha especie de actitude e queda suficientemente difuso como para que nos sintamos cómodos. A que cheira papá, quecheirapapá.com é un medio digital que basicamente reflexiona sobre cultura e intentamos ter sempre unha ollada tanto transversal como intentamos que sexa fresca posible, intentamos dar visións diferentes, dende quizáis unha perspectiva un pouco underground, un pouco separada, intentamos terse un pouco separado do que é o sistema. E tamén exploramos un pouco formatos, de hai uns meses para aquí tamén dimos un pouco salto cara ao audiovisual, temos tamén canle de Twitch, exploramos formatos de podcast, diferentes variedades de podcast. E nada, o sea, a idea a que cheira papá son os textos, a idea das perspectivas diferentes, vaya, sobre a cultura galega e dende o galego. E por último, Raquel, que é Disque Cool para o mundo? Pois, bueno, Disque Cool, ao xeito no que o definimos habitualmente como un medio de tendencias, pero bueno, tamén vou facer referencia ao que decía María, que claro, é un pouco difícil ás veces limitar o que somos cando somos este tipo de medios. Falamos de temas culturais, sociedade, viaxes, tecnoloxía. Outro día estaba falando con Ana, a outra persoa da redacción, falábamos de que un pouco é o medio no que falamos do que nos dá a gana. Entón, sei que ese non é un criterio moi estupendo para definir un produto e vender un medio, pero ao final é o que é. Chega, eu creo que ao final creo que as definicións que cada un aporta ao final é a definición máis válida, non? Porque é que é mellor para ti definirte que un mesmo, e ademais se funciona, que diablo, non? A miña pregunta, recuperando antes, non? Que falábamos antes de comezar, ou a primeira cousa que lanzo, a min gustame máis plantexar cuestións que e non tanto buscar respostas claras ou concisas, máis que o mellor buscar reflexións, non? Que creo que son moito máis satisfactorias. Que pregunta, non? De que isto chamase novos medios galegos, especialización importa, falaremos tamén de especialización, pero primeiro esa parte, novos medios galegos. Que é novo, non? Porque eu sempre que me paso un pouco co cinema, pásame un pouco coa poesía, pásame un pouco con tal, non? De que falamos de nova poesía galega, falamos de novo cinema galego, falamos de nova cultura galega, etcétera, non? E cando eu plantexei esta reunión, non? Falábamos de novos medios galegos, pero eu penso, digo, pero que é un novo medio galego? Era Vieiros un novo medio, a internet é un novo medio, a combinación entre varios factores, a combinación entre podcast, a combinación de temas, non? De novos temas que están habendo no mundo. E non sei, eu creo que un adxectivo, moi complexo, que levamos moitísimo tempo traballando con el e non teño claro o seu poder a utilizar, non? Por exemplo, aquí mesmo temos medios que levan 10 anos funcionando, como é Disque Cool, temos outros como a que cheira papá que leva 3, non? Mais ou menos, creo que como Morcego, como a min. E non sei se Guillermo ti xa de entrada, non? Que é un novo medio para ti en Galicia, non? Cando falamos de novos medios, ti que pensas na cabeza? A ver, entendo que o de medio, o sea, o de novo é un pouco como contemporáneo, que é unha categoría na que todo o mundo quere estar, porque todo o mundo quere ser o máis fresco e o máis na última moda. O sea, ten ese valor engadido como de que somos o último en chegar e por eso somos os máis guais da banda, non? Pero para min sí ten sentido a categoría, ou polo menos dentro da perspectiva igual de que foi a creación da que cheira papá no seu momento,
porque teño a sensación de que, quitando quizáis Disque Cool, que ten unha trayectoria xa quizáis de máis anos e tal, case todos os medios que estamos aquí, ou nos que eu penso, podo ler máis ou menos sacotío, nacemos nun período de tempo que en realidad está bastante acotado no tempo. Quer dicir, houve como unha especie de vaga a finais do 2017, na que houve quizáis un baleiro de medios digitais en galego que pues diferentes grupos en diferentes lugares intentamos cubrir porque sentimos que había ese oco ou que non tiñamos sitios onde escribir ou onde non podíamos mandar ou onde non pensábamos que podías encadrar textos que quizáis estábamos escribindo e aparecen os novos medios un pouco como resposta a iso. Foi un pouco o caso da Que Cheira Papá, sentíamos que estábamos creando textos, vimos dunha especie a orixe da Que Cheira Papá un pouco confusa porque é un pouco ortodoxa, vemos en realidad de un obradoiro literario e estábamos creando moitos textos e non sabíamos onde podíamos facer que recabasen e ao final crear un medio foi a resposta a ese pulo creativo de que queremos contar cousas, queremos falarlle ao mundo e non tiña esa sensación de que existise. En ese sentido, penso que o de Novos Medios ten sentido para falar dese momento en concreto, sabes, dos últimos 3-4 anos para aquí, onde hubo eu creo, un pulo de novos medios en galego un pouco nacendo ao mesmo tempo. Non sei se, por exemplo, 20 naceu poucos meses máis tarde que a nós. Eu penso que é importante... Bueno, que recolla a Rebeca, sí. Sí, non decía, porque me parece importante o que decía, gustoume moito o que dixo Raquel e que tamén Guille decía agora un pouco e que eu tamén me sinto un pouco así, con esa idea de escribir do que queres, e facer o que queres, non? Eu penso que eso de lanzarte a emprender e sacar novos medios pois é tamén un pouco nese sentido de ter esa liberdade de facer algo que che guste, que crees que pode funcionar, e cando o lanzas e ves que a xente responde, pois aí sí que anima, non? A continuar. E parece moi importante en todos estes novos proxectos que imos nacendo así o pouco, pois ter esa ilusión e esa maneira de facer as cousas con, pois vou a falar do que queiro, e non teño ninguén detrás que me dirixe ou que me corta ou poderes aí que non nos deixan facer, non? Penso que é un punto importante. E hai unha cuestión que comentaba, bueno, o que eu fago a miña cousa mental, que é falar case de como el di que se crean varios ao mesmo tempo e tal, e algunha xente a mellor fala de xeración, non? Pero moitas veces as xeracións sobre todo na literatura falase moito de xeracións. Pero para min eu non asinto nada así nos medios galegos. O sea, coincido en que hai un momento en que aparecen moitos, ou están aparecendo moitos, como pasa cos podcast, pero vexo que nos custa moito estender lazos entre nós moitas veces, non? De que case somos descoñecidos, por exemplo, eu nunca coincidirá con Bosco realmente en ningún sitio. O sea, non sei, gustaríame, non? Coincidir máis e tal, pero recoñezo que ás veces como que estamos nas nosas sillas e nos custa moito entablar máis relacións. Non digo, podría decir laborais, pero xa digo mesmo de pertencer a algo que mellor creernos máis, que mellor estamos creando e facendo algo interesante a nivel colectivo. Xa non digo no noso medio individual, sino que no conxunto final, porque é posible que haxa lectores que consuman todos os nosos medios e se sintan parte de esta xente, ten algo aí, pero non sei se me estou explicando, non? Pero paso yo así a María, non? Como que paso yo este comentario a María e a ver que opina ela. Pois tampouco teño moi pensado ni moi reflexionado, ainda que sí é certo que efectivamente, quitando a Raquel, que coincidimos así en algún Culturgal ou por aí, xa fai anos, non coñecía en persoa ningún de vos, ainda que sei que eso, que nos lemos e nos seguimos e nos damos like e todas esas cousas. Pero tampouco sei se igual o natural e o orgánico, pois é iso, se non se forzan as relacións, pois non xurden. Estamos nunha época, encima coa pandemia e todo isto, que xa non sabemos nin como quedar coa xente. Menos mal que hai estes foros. Tamén se botan de menos se cadra pois este tipo de eventos, encontros e tal, entón cada un de nós vamos así un pouco por noso lado, pero ainda falaba outro día con non sei quen, que un colega,
de que igual isto en Galicia xa estamos condenados para sempre, co do minifundio sempre é así, non pasa nada, non ten nada de mal, é así, con eses bois hai que arar, sí, pero bueno, tamén agardo que encontros como este tamén sirvan para que, bueno, pues, para que podamos tamén empezar a relacionarnos un pouco máis. No meu caso, no caso de 20, non sei se hai unha cuestión xeracional, porque, bueno, nós temos a peculiaridade de que 20 nace un pouco da man de praza pública. Eu tiña o proxecto de 20, pero non o quería sacar soa. E chamei a xente de praza porque me parecía que había aí unha posible alianza interesante, no sentido de que praza xa ten, digamos, un público, o lema de praza era un pouco o xornal da Galicia que ven. Digo, pois bueno, pois se cadra dentro o vosso público, se cadra lle pode interesar algún tipo de temas ou de tratamento de temas así un pouco... Non queríamos ser tampouco o suplemento, pero bueno, con esa idea un pouco máis de colorín, ¿no? De decir, bueno, vamos a ver, vamos a seguir mantendo esa misión de proxectar como queremos que sexa a Galicia do futuro, pero desde outro punto de vista complementario. Entón, claro, eso axudounos desde moitos puntos de vista a sair con certo músculo e con máis facilidades. Pero é un caso bastante peculiar nese sentido, bastante atípico. Hai outro punto en común, non? O punto da especialización do que falaba eu, de que moitos dos medios que nacen, non? O mellor 20 pode ser así un pouco excepcional porque trata moitos temas, pero eu creo que si hai un tema que é a xeración dos anos 20, non? A xente nova que está facendo cousas agora, a mí pareceme certamente especializado nese punto, non? A especialización, vexo que todos os medios, cando vexo xente que nace ou que crea un medio, ten unha idea clara que non é crear o gran xornal galego, non? O mellor temos o exemplo de Sermos, que, bueno, de Sermos non, de Nós, porque levaban tempos a traballando nesa idea e crearon un periódico, un xornal, perdón, xeralista ou galego de noticias, non? Que está ben e tal, non? Pero eu creo que o resto de xente, non? De cousas que vin nacer nos últimos anos ten un punto moi concreto, é dicir, especializase nalgo, este algo que non está collido, que moitas veces además non está en lingua galega ou non existe referente e convértese rapidamente a base de traballo, por suposto, nesa referencia mellor que temos aí, non? Por exemplo, Mazarelos, non? Que o tema a min, o que me parece sorprendente é a rapidez coa que un proxecto pode chegar a, non sei, a todos os espazos así galegos. A mí que en Mazarelos, ao mellor Roque din, non somos tan grandes nin somos tan referente, pero para min si o é, non? Dende fora. E iso, Roque, non sei ti como os percibides, non? Cando chegades e dices, oi, vamos facer unha revista de historia, non? Para min é unha revista de artículo de divulgación, de historia e tal. Non sei como vos... como apreciades vos ese éxito, non? Cando tendes de dicir, oi, a máis vos que tendes unha versión de, como digo, pódese gastar cartos en Mazarelos, pode mercar a revista, pode suscribirse e todo iso, non? Non sei ata que punto vos diciades como vai sair isto, non? Cando vedes que sae ben, como percibides nese sentido? A ver, aí polo que parece aparentamos ben, entón de aí partimos tal. Sí, a ver, que no inicio a nosa idea era simplemente compartir o que nos facíamos na carreira, como, bueno, eu que sei, traballos e cousas así, non? Entón dixemos, bueno, isto non está lendo ninguén, vamos a intentar que poñelo a disposición de que a xente o poida ler, non? En un foro que non fose así académico, que é o típico, non? Academia.edu ou este tipo de cousas que leen 4 personas. A nosa idea foi esa, e logo, pues, como que nos lanzamos un pouco a baleiro co tema do papel, porque sí que é verdad que pues, o campo da historia ou deste tipo de disciplinas quizás un pouco máis específicas, non? Sí que ten aínda algunha reticencia co tema de internet. Hai moitos proxectos e tal, pero ao final a legitimidade ao estar en internet se ve bastante socavada. Entón, co papel sí que é un respaldo para o digital. Ao final sempre falamos, non, de que se retroalimentan. O papel respalda o digital lle dá máis versatilidade ao papel. Entón, nos movémonos nesas dúas augas. E, bueno, polo que decíades antes, non, de que parece que estamos un pouco en minifundismo, nos reivindicamos os montes en Mancomún máis que o minifundismo, a ver se podemos darle máis pulo a eso, que, bueno, intentámolo, pero, bueno, ao final cada un intenta fai o que pode, que xa é bastante. Raquel, e ti lembras hai 10 anos
cando decidistes decir, vamos facer un medio de tendencias? Foi así a conversación coa Don Mairo, dixemos, oye, vamos falar. Non sei, porque entendo que a verdade o escenario daquela era completamente diferente ao que temos hoxe, creo, o sea, ou polo menos a miña percepción é así. Non sei se viches moito cambio ou non, ou percibes que... Pois, bueno, tampouco creo que tanto, porque si é verdade que xusto cando nos lanzamos o noso medio, tamén estaban aparecendo outros medios en galego, foi cando apareceu Praza, por exemplo, tamén. Entón, bueno, supoño que hai como momentos nos que aparecen moitas cousas, ou mellor, cando ti estás lanzando unha cousa, como que estás máis atento ao que está pasando ao teu alrededor e parece que están aparecendo máis cousas, pero nunca deixaron de aparecer. Esa é quizáis a miña percepción. Entón, bueno, así naquel momento éramos o único medio de tendencias que había especializado en este tipo de temas. Pois, bueno, nacimos porque estábamos nunha conversa, un grupo de amigas que ademais somos xornalistas, pensando en que nos gustaría escribir, queríamos escribir isto e o bo de internet é que podes facer cousas con moi baixo custe, entón, pois, darlle un pequeno empurrón e lanzar. Aí hai un punto interesante, non? Que xa Roque empezou a sacalo, o tema do papel e internet, non? E como influe internet ou na rede na creación de novos medios. Eu sempre o dixen, creo que hai un punto importante que é que a rede abarata tremendamente crear sitios ou espazos. Eu creo que é innegable, e canto máis tempo pasa, máis innegable é, porque hai ferramentas que xa con WordPress hoxe faz unha auténtica página web como queiras. Ti, a pouco que saibas de programación, que xa mellor é unha materia pendente na ESO, creo directamente, xa que dentro de pouco tenemos que eu como profesor mesmo creo que terei que meter no currículo. Mas sí que vexo que tamén hai como que dicía Roque, esa tendencia a ver o papel como que sigue sendo máis serio. O sea, como eu creo que xa está un pouco cada vez máis desterrada, cada vez máis tal, porque ao final non sei se dis que Cultivo chegou a ter papel ou algunha... Nunca tivemos papel. Alguna vez pensamos en facelo, pero por, non sei, porque che gustan as cousas que se capan nunhas tonterías. Pero, en realidade, bueno, toda a miña carreira, salvo unhas das prácticas que fixen ao principio, foron en medios digitais. Non estou, creo que sí, no que é a prensa de pois académica, non podo falar porque claro está non é o meu ámbito, pero non creo que hoxe en día a nivel medios de comunicación haya todavía esa idea de que o papel está nunha posición de legitimidade maior ou creo que pode ser algo xeracional, si é verdade, por exemplo, cando falas con gabinetes de prensa ou propos de entrevistas, aínda que tamén é certo que xa hai bastantes anos que isto non me pasa, que che preguntaban o típico, pero isto vais a ir en papel ou o meu cliente quere ver a túa entrevista en papel, era como, pues, imprime, ya sabes, non sei. Pero si é verdade que, bueno, hoxe en día un medio digital é un medio, pois, que debería ser visto igual que un medio de papel e que é visto igual. Refírome, se pensas nos últimos premios Pulitzer, pois un dos que gañou é BuzzFeed, e outro que gañou é o New York Times pola súa cobertura en digital da crise do COVID. Entón, pois é que pensar hoxe en día aínda en, bueno, pero o papel, e falo non do mundo académico que é outra cousa totalmente distinta, senón do entorno dos medios. Pensar hoxe en día aínda que o papel é o papel cando está nunha crise brutal de anunciantes, ventas, tirada, pois creo que non ten sentido. É dicir, vale, sí, o papel segue sendo pois, esa imaxe romántica que nos gusta de as cousas que podes tocar, pero hoxe en día os medios son digitais. E que é o que é. Non... Nese sentido, é que nos temos a vantaxe de que os nosos contidos non son tan instantáneos, quero dicir, un artigo noso pode lerse hoxe, pode lerse dentro de 5 anos e seguirá tendo máis ou menos vixencia, salvo que, bueno, que se refutado o que seña, non? Pero, de feito, hoxe ainda entregábamos unha revista a unha profesora, abría, cheiraba e dixo, o papel ainda ten erotismo. O sea que... Sí, bueno, que nos, como vos contei, sí que temos papel cada 2 meses, non porque non penso que sexa mellor ou máis que digital, o contrario, de feito nos facemos tamén o de combinar digital e papel, pero sí que igual por como estaba concebido o proxecto,
tamén son artigos como que se poden ler en calquera momento porque son reportaxes e entrevistas, e está tamén moi concebido onde a imaxe é moi importante, de fácil lectura, unha linguaxe moi sinxela, textos curtos, porque a xente tampouco é moi dada a ler textos, bueno, en xeral, non? Hai xente que sí, pero en xeral, textos moi longos. Entón, con esa idea de que ti estés nun bar, que en vez de que estemos todos sacando o noso móvil, pois que tamén nese momento de placer de coller unha revista e poder pasar as follas e disfrutar das imaxes en unha boa calidade. E nós o que notamos é que a xente o que lle gusta da revista, máis que a versión online, é a versión en papel. O sea, eu que vexo que cando vas por aí polas rúas ou nos bares ou as veces que miro a ver a xente que se pillas a alguén mirando, non? Que está mirando e claro, a ver, páranse máis nunhas páxinas que noutras, pero sí que pensamos que o noso forte é eso, é ese papel. Eu son defensora do papel, pero tamén considero que estamos nun momento digital e temos que estar aí, claro. Dicio, ti? Non sei, é que para min é tan alienígena pensar, por exemplo, en facer o que facemos nós en papel. Claro, é que entendo que en realidade é que é unha diferencia de proxecto tan esencial, porque, por exemplo, o que estaba contando agora a Rebeca sobre Pincha, claro, en realidade todo o proxecto está pensado en como casi con punto orfebre, non? En como producir a revistiña, levala aos bares e que sexa lida nos bares, como que está pensada nun contexto moi determinado. Claro. Mentras que para nós pensar en ter que organizar unha revista, tendo o punto de vista logístico, case, sabes, xa me está dando preguiza de pensarlo. Quer dicir, todas as dinámicas son diferentes, as dinámicas de producción son diferentes. Non podes, tens que pensar textos a 6 meses vista, igual, o sea, ou a 3 meses vista. Mentras que para nós é unha cousa moito máis dinámica de, ocurriusme esta idea, estiven falando con non sei quen, veña, escribe 2000 palabras, damos un par de voltas e igual para dentro dun mes está fora, sabes? Funciona de outra maneira, tamén se consome de outra maneira e socializas dunha maneira moi distinta. E eu non, o sea, penso que o produto final tamén é moi diferente. E non creo que sexa sempre estrictamente o que dicía, por exemplo, Roque, porque nós, por exemplo, escribimos textos moi longos e ás veces un pouco, mesmo, non sei, obtusos nalgúns casos que son un pouco difíciles de ler, pero eu penso que viven moito mellor na rede porque atopan de maneira moito máis natural o seu público que é moito máis de nicho. Quer dicir, eu non podo permitir, o sea, eu non lle vou de levar a revista persoalmente a cada persoa a súa casa como a esa profesora, non? Pero igual lle interesa a unha persoa moi concreta que vive en Londres, pode atopar o texto porque está aí e vai vivir aí infinito tempo. Quer dicir, os artigos nosos moitas veces continúan sendo consumidos durante moito tempo e iso sería imposible tamén polo papel que, pois eu que sei, eu teño Luces aí, pero a revista Luces de hai 2 anos pois non a volvo a ler, pero algún artigo de Disque Cool cando os reflotan así destes artigos que teñen 5 anos e de repente os volven repostar, pois ás veces mos volvo a ler, porque me pareceron bons artigos, me apetece revisitalos e eu que sei, teños como moi activos. O sea, que todas esas dicotomías de o papel aguanta máis tempo, non o vexo. Quer dicir, pareceme que ten moito máis que ver coa personalidade que colle cada proxecto e os formatos simplemente se adapta a como ti funcionas. Un pouco como organización, non tanto, non sei. Non o vexo moi dicotómico, en realidade. Pareceme que son como posibilidades distintas e cada un colla que lle apetece. De acordo, non? Eu creo que é iso que diste. Os termos absolutos son moi complexos nestos aires, non? Nestes eidos de falar de o papel sí ou papel non, ou digital sí ou digital non. Eu creo que en todos o que vexo aquí, en todos os que tendes papel, por exemplo, é unha convive co que tendes tamén en digital, e o digital vive co papel, quero dicir, son proxectos. É un mismo proxecto con dúas formas de entendelo segundo os criterios que tendes nun momento dado para facer unha cousa ou outra, non? Que creo que é o máis positivo, ao final, creo, porque a mellor estamos falando de papel e de digital, non? Digital como un ente astronómico ou algo así, pero realmente tamén deberíamos falar papel sí ou no digital dentro, non? Ou podcast agora, ou retransmisións vía Twitch, ou todo isto, non? Que parece que xa unha briga para un medio digital ter que ter ademais un produto ahora mesmo de podcast. Non sei aquí, María, se ti tedes que dicir algo por aquí, non? Que está tamén, aparte dos vosos artigos, tendes tamén outro tipo de material, outro tipo de proxectos.
Sí, nós desde o principio unha das apostas que queríamos tamén un pouco marcar a diferencia e explorar foi a parte audiovisual. Nos desde o principio sacamos reportaxes en vídeo, series, cousas máis de entretemento, casi a veces cando falo de revista como concepto, tamén me ten dito que Vinte casi podría ser como unha plataforma, non? Unha plataforma que saca contidos en diferentes formatos e demais, e baixo a cal te podes atopar por distintas series e distinto material. Entón, o vídeo foi a primeira aposta, sobre todo ao principio, cando tiñamos aí unha subvención e tiñamos pasta e que quixemos pois aproveitar para aprender e explorar e buscar a nosa maneira de facer vídeo, as nosas distintas maneiras de facelo. E últimamente sí que nos aproximamos máis tamén ao podcast. Bueno, en Twitch ainda non estamos, é posible que estemos, pero non, si estamos, eu neste sentido de plataforma, Vinte igual outra peculiaridade que ten é que en pouco, sempre digo, que é como unha casa na que van nacendo distintos proxectos diferentes, non? Entón, pois se cadra para un destes proxectos usamos Twitch. Ahora seguramente este verán lanzaremos unha nova cousa que unha das patas que terá será Twitch, pero non Twitch de repente que sea como unha plataforma onde estemos de maneira constante para un uso xeral. Co podcast un pouco mesmo, hai certas series, certos contidos, cos que quixemos facer un podcast. E non descartaría facer algo en papel no futuro, pero se cadra máis tipo libro, non algo non periódico, senón algo que sexa un produto que complemente algo que saíse primeiro en Vinte e que logo saíse en libro. Bueno, de feito, coa novela de Corina Marx, Escándalo no CDG, xa fixemos un serial en agosto e o que despois foi un libro, co cal eu creo que todas as plataformas e todos os formatos e todos os soportes están aí a nosa disposición e o criterio co que usalos é que ti queres contar se adapte a ese formato e tamén que o público que ti queres chegar estea nese lugar, porque para min é o fundamental, estar onde a xente consume contido e iso obríganos a movernos moito porque o público móvese moito, entón tamén creo que obriga este tipo de medios estar un pouco detrás de onde está o público, ou sería estar diante, estar na vanguarda sempre, pero casi imposible porque a xente se move moi rápido, entón eu creo que os criterios son eses, que o formato pida, ou que queiras explorar iso, e que o público este aí. Reboto yo a Raquel, ¿no? Me falas de público, falas de medios. Sobre todo aquí falando de tendencias, crean os medios as tendencias ou son as tendencias as que van cambiando os medios? Ti que... Agora mesmo? Agora mesmo. Pois non sei, non. Agora mesmo as tendencias están en TikTok, que me encantaría saber como funciona, pero son unha señora e xa non o sei. Pero, non, a ver, creo que agora... É que creo que hoxe en día, no mundo de internet, non podemos seguir aplicando os criterios que ao mellor seguían funcionando ata non hai tanto. É dicir, antes había... Pois pensade, por exemplo, en que marcaba a moda, pois eran Vogue e 4 revistas. Hoxe en día non podes pensar que usar ese criterio, é dicir, posiblemente sexa unha influencer de Instagram quen este facendo que todo o mundo vista tal prenda de roupa e non porque a directora de Vogue decidiu que ese era o tema que iba a molar. Entón creo que hoxe todo este debate sobre quen inflúe en que, pois xa non é unha cuestión de medios, senón é unha cuestión moito máis amplia dun ecosistema no que hai moitísimos máis elementos. Entón, bueno, xa non é, pois eso, xa non é ni siquiera son os novos medios de internet, os vellos medios de toda a vida que eran as cabeceiras importantes, e que non, hai moitísimas máis cousas aí. As series de Netflix son as que marcan tendencias brutais. Entón, bueno, é como algo que se nos escapa que hoxe en día, estes onde estés, hai moitísimas máis cousas. Non sei se me expliquei ben, creo que empecé a irme polas nubes. Non, perfectamente. Eu tamén quería plantexar outra cuestión, que era a do público, non? A do target, ou chamémoslle X a da xente. Eu teño unha teoría de que, ao mesmo tempo que nós creamos medios especializados,
tamén creamos un público especializado, é dicir, está aí e recibe a nosa información. É un público, para min, eu creo que vin, sempre moitísimo máis exixente que o que me topei noutros sitios onde eu traballei, é dicir, un público que sabe moito do que ti, porque que vai asunto tú a ler, pero tamén saben moito. Non sei se vos pasa isto, Roque, se tendes un público que é serio nese sentido de pedir contidos, ademais os quere de calidade. Non lle vale só de, vale, existe esta revista, pero ten que estar ben, senón... Profesora. A ver, supoño que será algo común, non? Que a xente quere un produto bon e, por exemplo, no noso caso, eso con temas de historia e tal, o debate está servido. Entón, xa nos lanzamos un pouco ao vacío en cada artigo, etcétera, porque, bueno, todo pode estar en cuestión, todo pode ser rebatido e aí estamos. Pero, bueno, o sea, o noso... Sí que é certo que o noso nicho de mercado quizás este un pouco máis especializado nas cuestións que nos tratamos, entón por iso tamén, bueno, requiere de que temos que revisar todo bastante, ter cuidado, eso, ser, bueno, máis ou menos rigurosos, intentámoslo, non sei se logramos sempre, pero eso. E ti, Rebeca, por exemplo, que falamos de gastronomía, cultura tamén, por suposto, non? Pero hai algo que a crítica gastronómica, a crítica cultural, que eu creo que está bastante relacionada, ademais, porque para mí gastronomía e cultura, ademais, a gastronomía forma parte da nosa cultura, o sea, ao final... Evidentemente. Pero digo aí, claro, como cando ti fas unha crítica gastronómica ou tal, non? Partes dunha base, evidentemente, subxectiva, obxectiva, non? Como funciona neste sentido, non? A xente de dicir, este prato que ti recomendas ou que diste que non, logo ao mellor alguén lle gusta tal. Non sei se tendes moito feedback ao público, non, neste sentido, de, oye, pois estaba moi ben o plato e ti dixeches que non, e non sei canto. Mira, non sei que falamos de gastronomía, pero non somos unha revista que se dirixa ao hostaleiro ou o cociñeiro de tal, sino que se dirixe ao público, a xente que vai a consumir a eses restaurantes ou que vai a tomar algo a ese bar. En ese sentido, tamén buscamos que os artigos vayan un pouco nesa liña, non tanto un texto super especializado que lle puida interesar, pois eso, o cociñeiro con unha estrela Michelin que aprenda aí dos seus compañeiros algunha técnica, sino a esa persoa que está buscando a onde ir a tomar algo en Santiago que poida estar bo. Temos unha sección que a que máis triunfa por todos os comentarios que temos e que todo o mundo quere facer, que é a sección que se chama A Papar, e que simplemente consiste nun dos nosos colaboradores que vai a un local en cada número a probar un prato. Visualmente chama moito a atención porque sai a foto grande do prato, describimos o prato, o colaborador fai unha crítica sobre o prato, explica un pouco de que vai e engadimos unha entrevista co chef ou co dono do restaurante do local para coñecer un pouco máis sobre eles, non? Pero unha sección moi simple, con un linguaxe, o como decía antes, unha linguaxe moi simple na que explicamos simplemente de que vai o prato, e se ti, co que te estamos contando, te apetece ir a probalo, oye, logo xa farás ti a túa propia crítica, non? Pero damos aí a información. É unha sección que recibimos moito feedback, que a xente sempre gusta moito, e que toda a xente quere ese posto do noso Juanito, que como se chama o colaborador, de ir a papar a todos os locais de Santiago da Comarca que se poida. E é algo moi sinxelo e moi simple, pero eu penso que o secreto é ese, que non nos diriximos a un público tan profesional como estábamos falando agora, sino simplemente ao público, a xente, os que estamos todos na rúa e estamos buscando onde ir a comer, non? Simplemente eso. Rodicio, no teu caso, creo que sí, que hai xente que exixe contido de calidade, máis nada porque eu fago un podcast contigo, a veces chegan uns comentarios que dicimos, joder, saben non falaches daquele anime xaponés dos anos 70 que me flipa. É a hostia, non? Pero nós temos, bueno, o Valeiro Perfecto de ciencia ficción e fantasía, e a veces sorpréndenos, pero non para ben. Quero dicir, o nivel que ten os nosos ouvintes, dicimos, mima, pero esta xente sabe moitísimo máis que a nós. Non sei que facemos aquí esta xente escuitando, non? Penso que é interesante porque de alguma maneira vexo as dúas últimas cousas que falaste, das que falamos, un pouco conectadas, porque comentaba Raquel o tema de crear cultura ou ser como unha especie de, non sei, surfista das tendencias, ou se realmente ti esa persoa que está facendo as ondas dende atrás. Estou de acordo un pouco co que dicía, que en realidade participas como dun mercado hipersaturado de estímulos, pero penso que tampouco hai que minusvalorar a capacidade pequeniña pero real que tes de crear cultura,
para a túa audiencia. Realmente, eu penso que moitos medios tradicionais fracasan nas seccións culturais ou van pechando pouco a pouco porque siguen empeñados en crear textos ou en relacionarse coa cultura como unha especie de comentario a pé de páxina ou nota lateral de crear textos que van sobre cousas, en vez de asumir que o teu propio texto está creando unha cultura participando do produto do que fala. E se escribes un artigo sobre un disco musical, eu que sei, penso en algunhas cousas que temos publicado na revista, pero tamén, por exemplo, no texto de Jesús sobre en 20 sobre o disco de Chicharrón. Ese artigo é tan cultura como o propio disco, colle como unha especie de clic que é o disco para crear cultura a partir del. E incluso como conxunto, se varios medios galegos deciden falar dun tema porque lles parece interesante, xeran unha pequena onda que ten como tamén unha pequena onda en Twitter, e esa pequena onda en Twitter vai chegar a sitios que igual non eran esperados, pero a túa propia audiencia percibe a maneira en que se relaciona coa cultura de maneira diferente polo que ti fas e están esperando, non esperando no sentido de son as 12 da noite a ver se sacan, no, pero sí que esperan de ti que lles deas contido nese sentido, non simplemente como un curador de cousas que me gustaron, para eso paríamos unha newsletter ou algo así, senón cousas que ti podes, por decirlo directamente, podes ler unha crítica dunha película en Acheira Papá sen ter visto a película, porque normalmente non funciona como un paratexto de si me gustou a película ou non me gustou, senón, bueno, vou falar de algún asunto que me interesa a min porque me parece que está tratado nesta película e entón a película funciona un pouco como un diálogo entre ti e ela. E penso que por eso funcionan mellor os textos e ao mesmo tempo tamén teñen un nicho máis reducido de mercado, pero por eso tamén os medios grandes pechan as seccións de cultura, porque non sei. Supoño que vai por aí a liña, vai. Dicías algo interesante, non? De que ás veces, espera, bueno, vamos a dar a María por alusións, non? Directas de... non era tanto por alusión, sino porque viña así un pouco pensando que me sentía así moi pouco identificada con iso de ter lectores como moi exixentes, con iso. Non digo que os nosos lectores non sexan exixentes, vamos, somos máis guais do mundo, pero eu creo que aprecio máis de 20 que lles descubramos cousas que non coñecen que falemos de algo que coñecen moito. Entón, creo que ese valor da descoberta é importante. Nese sentido, eu creo que por iso non somos ou non queremos ser un medio especializado como tal. Digamos, o que teñen en común os contidos se cadra unha... Bueno, a veces non teñen en común nada, hai que dicirlo así, pois que están en 20. Pero creo que sí que hai unha certa liña, unha ollada, unha actitude, que é algo como moi abstracto, pero que me gusta esa palabra como para... é algo que pode xunguir distintas cousas. O que me interesa é que alguén que igual está moi metido no audiovisual pero pouco na música, ou está metido moito na música e pouco no audiovisual, pois de repente, porque sigue 20, pois coñeza un creador ou unha creadora que non está no seu radar, pero que lle interesa porque comparte, digamos, esa actitude, esa visión, etc. Ou que, cando sacamos estas cousas de agasallos e tal, de repente podome comprar un bolso que non sabía que existía, pero sabes que o noso público lle vai molar. Por qué? Porque intúes que se comparte esa visión. Entón, estou tamén aí moi de acordo con Guillermo, que sí que creamos, non sei se tendencias, pero sí conexións entre cousas que lle poidan interesar ao público, e eu creo que esa é, digamos, unha das misións fundacionais de calquera revista, é como establecer unha constelación de cousas, unha cosmovisión que é particular, debe serlo para que a revista teña personalidade, e a partir de aí o público entra ou non, entra moito, entra pouco, entra a veces, pero sabes que vai descubrir cousas sempre. E funciona por acumulación, ademais, porque igual li alguén lea o artigo de 20 e, bueno, sí, este disco de Cernadas é levemente interesante, pero despois hai mencionado nun podcast e, bueno, vale, están me dando a chapa moito con este disco, así que vou non escoitar definitivamente. Claro, e iso é unha cousa moi real, tamén ti como persoa que escoitas ou les cousas decatas dese comportamento. En ese sentido é necesario que haxa moitas voces porque necesitas como... Vale, estánme chegando en de sitios que eu creo que son independentes a mesma recomendación, é como que cobra moitísima máis forza. Eso está moi guai, que somos capaces de crear hypiños así a veces. Claro, por eso digo que, as series de Netflix sí, moitísimo máis, pero bueno, tendré a humildade do hype. E ademais dentro dese ecosistema estamos nós, que digamos, somos medios, porque non
non son tan persoais como a outros, pero aí, digamos, están os youtubers, están Twitter, os podcasts, están, digamos, que xa, digamos, ainda que nós nos definamos máis como magazine, revista, o que sexa, realmente non somos moi diferentes de... Exactamente, non? Aí hai un punto, non? Porque nós tivemos a anterior charla que fixemos na sección iba sobre o galego nas redes, tal, e falamos de novas plataformas, falamos de Twitch, non? Eu creo que a única diferencia de hoxe entre un medio e un youtubeiro ou un tal é que nós estamos abertos as 24 horas, non? De parece que clicas aquí e hai unha especie de portada que sempre podes ler e tal, non? Pero realmente eu coñezo moitísima xente, cada vez máis, además, en galego, non? Que facemos, que fai un contido netamente cultural, o que fai, non? É dicir, crea unha tendencia evidente ou unha cultura, podemos dicirlo inclusive, non? E iso pareceme moi interesante. E outra cousa, non? Que temos falado, creo que ten falado que cheiraba pau, temos falado noutro círculo, pero o tema da cultura chama cultura, non? E os medios chaman a medios. É dicir, eu creo que canto máis cousa hai, máis xente quere formar parte disto, non? E ás veces é como unha pequena lapa que salta e de repente temos unha chea de cousas, non? É que no podcasting, por exemplo, sempre hubo podcast en galegos, sempre, entre aspas, por suposto, non? Pero había, xa hai 5 anos, 6, 7, había podcast en galego ou falangullos, pero dos últimos anos é que isto do tema da pandemia, que isto xa falamos que influiu e tal, pero foi unha barbaridade a cantidade de cousas que hai hoxe por aí, non? É como mesmamente os medios teñen que adaptarse a ese ritmo, non? Para non perder aos propios, que non se lle vaya a xente, que non se nos vayan por aí, non? Porque hai tantas socios que eu entendo que é difícil retelos, non? E isto, se tes un proxecto onde non se van os cuartos nisto, dache un pouco, queres simplemente ser un faro cultural, está ben, pero cando hai cuartos polo medio un ten que estar moi ao loro, non? Como dicimos por aí, para entender que está a pasar e sobrevivir neste, sobre todo, de verdade, digo, do océano de cousas que chegan, que van, que non sabes moi ben o que dicía antes Raquel de TikTok. Teño que estar en TikTok como medio, non sei, non teño, si, evito e concéntrome noutra historia, non sei, lanzo esta pregunta a todos, pero é certo, supoño que a todos vos pasou algunha vez, teño que estar en cada rede social para distribuir os meus artigos, ou non, ou si, só nas que me interesan, e creo que é algo realmente difícil, non? Porque eu falo desde a miña experiencia como morcego. Bueno, hai un tema que é o tempo. Se esti só non podes estar en todo porque morres antes de chegar a fin de semana, iso por descontado. Pero a miña pregunta é, pode Mazarelos estar en TikTok? Quere estar, por exemplo? Claro, como percibes, non, ti? O sea, mellor dache igual porque estás co proxecto ben, pero planteas algunha vez dicir, debemos estar aí, sabes? Non sei se me explico. Mais que temos, deberíamos estar. Eu bailando non me vexo, pero bueno, todo se miraría, non? A ver, nos sí que é verdade que... formatos. Sí que é verdade que... Eu penso que tamén con isto da pandemia, non? Que surdiron moitos influencers, como quen di, en galego, entón sí que marca un pouco ese ritmo de abrindo novas vías en novas redes, en TikTok, en Instagram con contido moito máis, youtubeiros tamén. E claro, nos sí que sintes esa presión de decir, nos non temos unha canal en Twitch, pero logo tamén hai que darlle un tempo e pensar, bueno, que podemos aportar nós? Porque se o noso contido non vai estar adaptado a esa rede, porque eu penso que eso é primordial, non? Que o teu contido sexa adaptable e o adaptes ben a esa rede para que poda ter impacto e chegar a xente. Nos pensamos, se non vamos a dar o feito, pois casi é mellor non perder esforzos en algunhas destas cousas e centrarnos noutras, aínda que sí que eu creo que esa presión está aí e cada vez estará máis, porque estas novas redes veñen con forza, pero bueno. Raquel, ti como ves? Non sei que exactamente Disco Cool encantas estado activamente. Disco Cool estivo en moitas, pois moitas que xa nin existen, pero bueno, 10 anos de estar na rede, o que nos ensinou é a ser como autocríticas e realistas. A cuestión é, estar nunha rede na que pareza unha tontería implica traballo, implica facer contidos, implica tempo, e o tempo son cartos, basicamente. Porque este é un tema do que nunca se fala cando se fala de cultura na rede, novos medios e todo isto, pero vou a sacar aquí o tema chungo e a cousa horrible, que é
os cartos. Isto dá cartos, non dá cartos. Entón, porque, bueno, os creadores de contidos temos que comer, é inevitable, de pagar a factura da luz e todo isto. Entón, todo isto ven a ser, sinceramente, si isto vai ser traballo extra que non podes asumir, que te vai custar algo que realmente non podes asumir, pois sí, a mellor montar un podcast non é moi caro, pero é máis cousas, sobre máis cousas, sobre máis cousas. Entón, a miña reflexión é, se es un medio, tes que ser pois un tanto realista e pragmática, pensar, podo asumir este traballo extra, este coste extra. Entón, sí, por exemplo, nos encantaríanos facer un podcast, porque, bueno, agora, claro, parece que todo o mundo está facendo podcast, pero non se pensábamos en facer un podcast antes de que todo isto estivese de moda. Pero, claro, é horas de traballo extra, é facer unha inversión en equipos, é aprender a facer algo que realmente non sabes, como é, pois, montar audio. A ver, na facultade ensinaronos iso, pero sinceramente fai moito tempo xa. Realmente Tutorial de YouTube. Podes asumir, sí, pero ainda que sexan moi bons, os tutoriales de YouTube non sempre chegan a todo. Entón, eu creo que agora mesmo calquera medio, sobre todo un medio pequeno, debe plantexarse esta carga de traballo extra, este coste extra, realmente merecen a pena. Pois para nós agora mesmo non. É dicir, sí, bueno, é que ademais, bueno, non sei se a nosa audiencia estaría en TikTok, porque TikTok, por exemplo, todavía está moito entre os adolescentes. Encantaríame dicir que non hai unha fractura xeracional entre eu mesma e os adolescentes, pero non. Bueno, ainda que agora están de moda os 90, é algo que xa vivín, supoño que podería reciclar. Pero, non sei, non creo que a nosa audiencia este aí. Entón, bueno, por recapitular, podes facelo, isto vai che comer uns cartos que non podes ou queres gastar, está a túa audiencia aí, porque, bueno, os medios realmente ás veces queremos chegar a todo o mundo ou chegar a todo, non tes por que facelo. Bueno, que xa está superpasado, non? Aquela historia que aparecía a principios do século da economía do long tail, que cando ibas a calquera conferencia sobre internet, alguén acababa falando da historia esta. Pois vale, sí, o concepto xa está moi bello, pero ao final, pois, mira, si tes o teu mercado é o que tes. Non é algo, non quero que sone como super triste, sino tes o teu mercado é o que tes, é estupendo, tes ese público, é o teu público. E non pasa nada porque os adolescentes o lean cando lles manda o seu profe de galego que lea o teu texto. Pois é estupendo. Eu defendo moitísimo o que comentas por aí, non? Por exemplo, na miña experiencia como Orcego e todo isto. Claro, porque eu creo que tamén hai que basar un punto importante neste asunto que estamos aquí. Aquí hai unha xente que vivimos que vivimos dos medios que temos e outros non vivimos dos medios que temos, non? Quero dicir, o sea, son dos cousas diferentes. Evidentemente, cando o teu proxecto de medio, o teu traballo, cambian moitísimas cousas na tua vida. É dicir, o sea, tes outra visión de negocio, evidentemente, porque vai o negocio nisto, e tes outras ideas, asumes outro tipo de traballo, evidentemente, non? Pero tamén moitas veces eu creo que hai máis aló de poder probar a máis ou a menos, é certo que distí tamén conformarse ás veces que sabes que este proxecto está así e non pode dar moitísimo máis ou polo menos penso así un pouco, sí, de que hai un público e tampouco tes que chegar ao mellor o que distí. Eu sei que eu entendo que o que dicía Roque, é difícil venderlle a historia ao mellor de Mazarelos, non digo a historia, Mazarelos en sí a un rapaz de 14 anos, non? Por motivos de contido, de contexto, non? O mellor, non sei que, por certo, comentaban por aquí, non? Que é moi perdón, este é un comentario de YouTube que nos ponían por aquí directamente a ti, Roque, a Mazarelos, non? Que é moi interesante todo o que dicides, bueno, pois un TikTok de historia molaría. Mira o do Museo do Prado, que está moi ben, Roque. Sendo eu, sería sendo unha señora tamén, como dixo Raquel, e non entender como funciona, pero flípame o do Museo do Prado, non? Creo que todos temos exemplos ou coñecemos de que funcionaron en TikTok, como digo eu, non? Que é famoso de Esther, que era un formato televisivo, conseguiron adaptar as redes, e dai as redes logo adaptaron a TikTok. Bueno, vou a facerse un comentario aquí, tipo invadindo nunha pregunta que non era para min, pero claro, hai que pensar que o digo eu, ten detrás a Televisión de Galicia con todos os seus recursos, e o Museo do Prado, vale, que non se dedica moitos cartos en cultura en España, pero é un dos museos, por non dicir, o museo máis importante de España. Ten un presuposto de marketing para facer esas cousas.
Entón, a ver, que parezco aquí a persoa máis derrotista e cansada do mundo, a mellor é a fatiga pandémica, pero non sei. No, eu estou no Foi teu algo barco, moi sempre digo. duro de Son facer o realismo duro Eu, de cousas. se me permitides, xa que estamos falando disso, vou facer unha confesión neste sentido. Eu fai 6 meses, unha cousa así, comprei un aro de luz con idea de, bueno, igual estaba ben que Pincha fixera recomendacións gastronómicas e demais por Instagram ou algunha historia destas, non? O aro de luz está aí guardado no paquete desde fai meses, porque é un pouco que estás dicindo a ti, unha que unha polo tempo, outra porque eso, se tes un público, unhas ferramentas onde funciona, uns contidos que están funcionando, claro que sí que poderías explorar outras zonas, non? Outras posibilidades. Pero estamos falando eso, do teu traballo, do teu tempo, dos cartos, da inversión que podes facer, con moitísimas cousas a ter en conta, máis cando non tes ese respaldo detrás, non? Que falabas agora. Claro. Sí, con respecto a eso que dicían nos comentarios do Museo do Prado, no número 3 da nosa revista fixéramos unha entrevista a Manuel Gago e a Miguel Cajigal, o arroquista, e falábamos un pouco desa adaptación dos museos ás redes. E claro, o Museo do Prado ten un equipo destinado a facer contido específico para redes que se faga de unha maneira que conecte co que poderíamos chamar o espírito desa rede, non? Entón, aí o complicado é, por exemplo, falábamos dos museos galegos que non teñen ese orzamento, teñen unha persoa que ten que facer de community manager, anunciar os eventos que hai esta semana e ademais pensar como anuncia esta exposición, como vende isto, entón aí xa se complica moito porque o que fai falta é basicamente diñeiro e xente dedicada que pense en facer eso ben. Xa non é unha cuestión de marketing nin de community managers, sino de creación de contido específico. Sempre digo, non hai que enganar ni ninguén. Nun mundo capitalista, ao final, o que vivimos é tempo e diñeiro, non? O que fai falta para crear calquera cousa. Ou no momento no que estás metendo eso, se perdes algún, estás perdendo algo, evidentemente. Se metes o teu tempo e non estás gañando cartos, evidentemente estás perdendo cartos. Iso creo que tal. Entón, como estamos falando un pouco de cartos, de historias así, entón, gustaríame falar un pouco tamén de modelos de negocio. E moita xente mellor que non se está escuitando ou así, pero estos viven algúns, non? Quen vive ou como fan ou non sei que, ahora que hai Patreon, hai crowdfunding, hai publicidade simplemente, ou a Xunta paga unha serie de anuncios, non? Tamén. Entón, se queredes comentar cada un pouco se vos conseguistes monetizar os vosos medios ou como conseguistes ou como traballades. Se queredes, por suposto. Quero dicir, non vos pido, como digo sempre, non pido as contas de cada medio, nin o que gañades. Digo un pouco como vedes vos ou como facedes negocio a través dos vosos medios. Entón, Roque, mesmamente, se queres ti, un pouco, vos que tedes servir, suscripción á revista, non pura e dura. A ver, isto comezou como unha cousa de amigos, non? Entón, basicamente non había ningún tipo de estrutura detrás, nin de monetización, nin nada, non? Pero, bueno, dar o paso ao papel sí que é verdade que implica uns custos, implica uns gastos, tivemos que buscar publicidade, petar en 1000 portas, moitas nos fuciños, outras se abriron de par en par tamén, hai que decilo. E claro, nos en principio éramos unha asociación cultural, sin máis, e agora, bueno, estamos intentando dar o paso cara a unha cooperativa a ver se podemos pois compensar un pouco todo o tempo que dedicamos e profesionalizar a cuestión que ao final, bueno, falabas antes, non? Que moitas veces os medios cumplen un ciclo de 3 ou 4 anos e pechan, que eu penso que o básico é a precariedade cando a xente dedica o seu tempo libre a este tipo de cuestións, a crear un medio ou etcétera, deixa de ter ese tempo libre e se vai ao fondo. Entón, nos intentamos sortear eso e a ver se podemos profesionalizar un pouco a historia en Galicia e tirar por aí. Vinte tamén ten un modelo de suscripción, non, María? Podemos suscribirnos. Sí, é un modelo mixto. A ver, Vinte, aquí ao contrario, desde o principio quixo ser un proxecto profesional. Nace como un proxecto profesional, eu sempre digo que é tan importante o Excel como o Word, e nos tíamos o Excel feito antes do Word, con maior ou menor capacidade, non sempre temos a mesma, pero todo o mundo que traballa en Vinte cobra.
É dicir, eu fago as miñas horas como editora, digamos, e os colaboradores e colaboradoras, todas as pezas se pagan, e agora temos unha persoa en prácticas que está cobrando tamén, entón tratamos de financiar iso de varias maneiras. Unha, estamos asociados con Praza, isto, pois, temos aí socios que compartimos de algún xeito con Praza, no sentido de que todo vai ao mesmo peta, ainda que logo hai socios que se distinguen como socios de Praza ou socios de 20, e temos esa fonte, digamos, constante. Temos tamén algo de publicidade que entra de vez en cando, que tampouco é algo que traballemos moitísimo, pero sempre nos entra alguna, bueno, sempre non, a veces nos entra alguna cousiña aquí que compartimos con Praza, e sobre todo no que máis diñeiro entra en patrocinios, contido patrocinado, proxectos que, o que decía antes de que vinte unha casa e logo que alberga proxectos, moitas veces eses proxectos xa se financian eles mesmos, non? Entón, eso, temos publicacións, digamos, patrocinios, pois eso, Puntogal, Política Lingüística, que nos patrocina algunha cousiña concreta, e con iso pois vamos xuntando para facer ese orzamento que nos permite, pois eso, as miñas horas como freelance, que vou compartindo, que comparto con outros traballos, e pagar todas as colaboracións, e se temos que facer algo de vídeo e tal, pois tiramos, a veces tiramos de fondos propios cando temos, e senón, pois todo ese contido de vídeo máis que exixe un investimento máis grande, pois últimamente con patrocinios, e bueno, con ese modelo mixto vamos traballando, e penso que é a maneira de que sexa viable, sostible, e supoño que no momento de que deixe de selo, pois non haberá máis 20. Pero porque esa é a vocación, non queríamos facer a estas alturas un medio que non pagase ou unha cousa non profesional. Guille, que probablemente ti estás noutro lado da balanza, non? Entonces un proxecto que realmente non... A mí gustaríame contar que o noso modelo de financiación o Conde de Lemos, que nos ten como mecenas ou algo así, pero no, o sea, é que o modelo é moi, o sea, a idea de inicio é moi distinto, porque o noso propio perfil non é xornalístico, menos, penso que, por exemplo, menos Roque, todas sodes xornalistas, hai unha vontade un pouco máis de crear un medio dende unha perspectiva máis xornalística, mentras que a que Cheira Papá nace máis como unha especie de, non sei, como unha especie de colectivo que pretende facer cousas en común e dende o punto de vista financiero é un pozo. O sea, que non nos aporta gastos, non nos aporta diñeiro, senón que nos custa cartos. Non moitos, é certo que é sorprendente a cantidad de cousas que eres capaz de facer con case ningún carto ou moi poucos cartos, dende os propios servidores, dende o que pode ser facer un podcast que prácticamente costa 0 euros, o sea, é moi barato. Case todo é moi barato de facer, e é certo que non facemos moitas cosas porque costan diñeiro e non temos os medios para facelo, ou necesitaríamos que aparecese alguén que quixese facelo e aportase os seus medios, pero todo este mecanismo tamén implica unha maneira de funcionar. Por exemplo, pensaba antes do que falábamos das redes. A propia noción de non sermos un medio implica que como ollamos para as redes, ollámolas máis como unha especie de cousa que se fai dende a que Cheira Papá, que non unha especie de sitios onde temos que estar. E entón, como que, igual que calquera outra cousa que se fai en a que Cheira Papá, as redes son levadas por unha persoa, cada unha, porque ademais nos podemos permitir ser máis inconsistentes como marca, porque cada un pode levar as redes como as quere levar. E entón, igual, sabes, literalmente o Instagram leva aí unha persoa porque lle fai gracia levar o Instagram para subir cómics que non aparecen en ningún outro sitio da revista e están no Instagram, os cómics de Philip. A mí me gusta levar o Facebook porque me gusta moito buscar grupos de persoas maiores, é unha cousa que me gusta sociolóxicamente o Facebook, pola crevadidade loca que hai no Facebook, e que me gusta navegar no Facebook. Entón, levar a conta de que Cheira Papá como que alimenta un vicio que teño xa persoal. Entonces, quero dicir, é un exemplo de que efectivamente todo ten custe de tempo, custe de vontade, pero a noso beneficio, o sea, a nosa cousa maiores é a idea de que está levado como unha especie de capital humano que aparece ou desaparece. Se desaparecese esa persoa que quere levar o Instagram, non teríamos Instagram. Non pasaría nada. Quer dicir, o proxecto buscaría outras patas, ou igual aparece alguén que quere levar un TikTok e nós abriríamos TikTok. O sea, literalmente o Twitch aparece porque unha persoa aparece dicindo que lle gustaría ou pensa que a marca que Cheira Papá podería funcionar nun Twitch, e nos lanzamos ao Twitch seguindo a esa persoa que
coñece. Evidentemente non pode aparecer unha persoa totalmente random na porta, non? Pero sí que o que a que chega papá é unha casa moi aberta a que as persoas que xa coñecen un pouco que é o espírito do que facemos nós se cheguen, propoñen cousas e traballamos a partir de aí dunha maneira, sí, financieramente non é sostible, para nada, totalmente cero sostible, as cousas como son. Pero é que a vontade e as cousas que se busca dende o espírito dos proxectos é moi distinto. Raquel, en Disque Cool? Disque Cool non é rentable. Nós sempre facemos a broma de que a nosa responsabilidade social corporativa. A culpa, bueno, hai que facer autocrítica, en parte nosa. Cando lanzamos o proxecto, si o veíamos como algo, é dicir, sempre, non somos xornalistas, sempre o veíamos como algo que debía ser profesionalizado. A cuestión é que éramos 10 anos máis novas, moito máis inocentes, entón pensamos que era, bueno, realmente naquel momento había toda esa cultura que estaba por todas partes e se traballabas no mundo de internet era como inevitable acabar aí de sempre vas a acabar, o sea, ti fas algo e vas a acabar atopando pois a monetización e todo isto. Entón, bueno, nos pensábamos que iso sí a pasar, non pasou. En primeiro lugar, porque non somos xornalistas, pero non somos comerciais. Entón, buscar ingresos é algo que somos bastante inútiles a hora de facelo. Despois, porque outra vez, facer iso require, pois, non só ter eses coñecementos, esa especialización de ser a persoa capaz de encontrar ingresos, senón tamén dedicarlle tempo que non temos porque temos outros traballos que son as nosas fontes de ingresos principais. Tamén esta cuestión de que, bueno, realmente canta publicidade hai en internet en Galicia, porque, por exemplo, hai ferramentas que, bueno, agora realmente xa non se darían tantos ingresos, pero mellor hai 10 anos sí, como Google AdSense, que non podes empregar porque non recoñece o idioma galego. Entón, pois, é complicado. María, quéreme, eu creo que quero que leves as nosas contas, pero non, isto non xera nada de cartos, facémolo por amor á arte. Si, por iso tamén o proxecto pois, é moi diferente a cando empezou. Cando empezou tiñamos moitísima máis actividade, publicábamos moito máis, éramos un equipo máis grande. Obviamente, algo que non xera ingresos nin beneficios e que non che serve para ter a túa, pois non sei, para pagar a vida, cando tes outras prioridades, outras cousas, pois é o que queda para o final da cola. Non queremos que morra? Pois claro que non, son 10 anos, hai un montón de cousas emocionais que están vinculadas a este proxecto, é moi importante para todos nós, pero sí, claro, non xera nada de ingreso. Bueno, nada de ingreso sí, algún ingreso xera, pero vamos, que non é algo rentable. Rebeca, e Pincha? Pincha xera ingresos, pero eu non vivo só de Pincha, claro. Eu fago tamén outras cousas de comunicación, pero sí que a revista basicamente funciona e se financia a través da publicidade. Bueno, por un lado, na página web a parte de banners, aínda que non tanto, onde está o forte no papel, hai publicidade institucional, hai publicidade, funciona moi ben a parte dos bares, restaurantes e demais, porque temos unha guía chamámoslle guía de ocio e compras. Entón, aí son anuncios pequenos, pero que sí que cumple esa función de revista de buscar sitios onde pasalo ben ou onde mercar ou onde ir a tomar algo, non? Entón, digamos que con esas tres partes, a publicidade institucional máis grande ou patrocinios, esa parte dos anunciantes máis pequenos que poden ser os bares, restaurantes e demais, que teñen esa parte da súa guía onde mostran o que fan, pois a revista financiase, pode pagar todos os seus gastos e demais. Tamén é certo que, por exemplo, o ano pasado, co tema da pandemia, claro, normalmente son 6 números ao ano, porque son cada 2 meses, o ano pasado só sacamos 4, porque durante o tempo do confinamento, claro, a publicidade baixou e a parte de baixar a publicidade con o noso modelo de reparto en zonas de bares, restaurantes, zonas de cultura, o sea, toda a parte da cultura e toda a parte de gastronomía estaba pechada, entón non nos daba como para sacar unha revista en papel. Pero en unha situación normal, pois sí, o que dá polo menos eso, para poder sacala e pagar todos os gastos e que vaya crecendo, que é o que a min
me mantén na loita, non? Ver que, polo menos, podemos ir crecendo pouco a pouco, non? Eu antes de contestar así, eu comentar a situación, por exemplo, de Morcego, que como comentaba alguén, había unha pregunta aquí que preguntaba, non pensastes en monetización tipo Patreon? Eu teño Patreon, non? E podo comentarvos un pouco como vai. Se alguén quere facer máis preguntas, este é o momento, porque con esta calor imos ter que rematar isto, senón non quero que ningún dos nosos poñentes morra hoxe de deshidratación nin de tal. Hai que aproveitar a fresca. Entón, escribid algunha cousiña por aí, a xente que nos está escoitando, agora en directo e tal. Falabades, preguntabades tamén por Patreon. Patreon, para que non o coñece, é unha plataforma tipo crowdfunding, non? Imos dicilo así. Para min, a min gustame chamala a limosna moderna, non? Un pouco así, non? As doazóns modernas, en vez de darme directamente, sí, é totalmente, porque dá igual, pero... Bueno, el di que non, pero que se abra un Patreon. Só podo dicirle a Guillermo que se abra un Patreon. Nada, que va? A Patreon é unha maneira de apoiar, evidentemente, un proxecto dunha maneira, creo que moi activa e moi interesante, non? Sobre todo por como se establece unha comunicación casi de... Non creo que chega a cliente, empresa-cliente, porque a maioría da xente que precisamente se abre un Patreon non son empresas, son proxectos moi concretos de persoas que o que queren é manter sacar algo de rédito as súas cousas que fan en xeral, porque Patreon pode telo un medio, pero pode telo un ilustrador, un escritor, non sei, calquera cousa que vos pensedes na cabeza, non? E que queira sacar algo de cartos. Total que un crowdfunding, un estilo de crowdfunding, non? Unha vez ao mes, ti pos unha serie de recompensas, tipo, por 5 euros tes acceso ao noso podcast 3 días antes, non? Se tes 10, aparece o teu nome no podcast. Se pos 20, pois invitámoste unha cerveza o día que tal. Vai así, entón cada mes ti tes aí tal. Morcego, por exemplo, ten Patreon, ten 40 persoas que todos os meses deixan algo de cartos, entre 2 e 20 euros. Para min é como se di, un soño pensar que alguén, que 40 persoas do mundo decidan investir cada mes neste sitio, é un soño total e absoluto. As contas son moi rápido, evidentemente iso non dá para vivir, pero coido que si dá para sobrevivir, que é algo que a min sempre me pareceu moi interesante máis aló deste tal. Eu son fan dos proxectos non rendibles, senón sostibles ou autosostibles, que é algo moi diferente a tal, non? Eu creo que no momento en que un proxecto non dá perdas xa o considero un éxito, e no momento en que se ten asegurada a súa supervivencia a medio prazo ou curto, creo que está ben, non? Eu sempre digo, conste que o tempo que eu lle meto Morcego mellor non é, como se diría, non está, se isto fose xornalismo real non estaría para nada compensado, pero con eses cartos que gañamos cada mes teño a sorte de poder decir que sí podo pagarlle a xente que escribe en Morcego, a todo mundo que escribe fora de min, que eu non cobro, pero fora de min, toda esa xente que ven escribir un artigo cobra por iso. Que iso na prensa do videoxogo é un unicornio, completamente absoluto. O sea, entón, pois polo menos digo, oye, pois polo menos este cartiño que dá esa xente que saiba que vai para aí, non? Isto todo evidentemente está explicado no Patreon e tal. Pero eu falo, sempre que falo de economía de Morcego, falo de supervivencia pura, non? De un proxecto onde eu decidí meterme, como coa idea, creo que a veces de rodicio, creo que temos falado, non? Pero de idea de cultural máis que económica, non? De decir, isto existe, creo eu, como persoa, como individuo galego, ou persoa, así como de chamalo de outra forma, quere que exista un sitio onde a xente pode ir ler sobre videoxogos en galego, que é algo moi especializado e tal, e a min sempre, mentres eu teña forzas ou tal, intentarei mantelo. Pero é o que di Roque, no momento en que o mellor a miña vida laboral e persoal non me dé tempo, evidentemente vou ter que escoller. O mellor vou ter que escoller algo que me dé de comer, non algo que non me dá de comer, por moito cariño que lle teña, non? É tan simple como iso. Entón pero vaya, considero un éxito en xeral, sacar en xeral algo de carto, sacar da calquera medio galego, pequeno, como digo eu, con as visitas humildes, eu coido que está ben, sobre todo polo que falamos aquí de novos medios, todos conectados a redes similares, as redes hai moitísimos medios, non? É que é absurda a cantidade de páxinas web que hai, eu considero que calquera que saque algo de cartos de aí xa pode traballar ben. E tamén digo, se puideras traballar moito máis, no sentido, se tamén se me fose a vida nisto, o mellor tamén eu faría moito máis por sacar cartos, quero decir, o mellor chamaría moitas máis portas que non chamei. Quero decir, pediría máis cartos, non? Como dicía Roque, cando tiveron que ir a tal, chamaron portas. Eu realmente non chamei. Estou seguro de que se a vida fose isto,
tería que buscar máis a maneira de que isto fose rendible ou tal, non? E ademais eu fixen a posta de non ter publicidade. Porque sí, porque somos así nós, porque hai Patreon e con iso chega. Pero evidentemente non vou mentir, si tivemos ofertas de publicidade e, bueno, algunha por principios desto, como digo, por principios non, porque a página dixo que non iba a ter publicidade non o tes, pero bueno, que non é que sí que podería vela, non? E tal. Perdón, Roque, que ibas falar algo? En relación ao que decías, non? E do Patreon tamén, olvidouseme comentar que nos sacamos a revista unha vez comprobamos un pouco que sí que había ese interese, non? Porque nos fixemos un crowdfunding en setembro de 2019 ou así, entón, a través dese crowdfunding garantimos que se iban poder editar as dúas primeiras revistas, a súa tirada, a súa impresión, etc. Non? Eso hubo máis de 120 cofinanciadores que se suscribiron á revista e hoxe en día temos máis suscriptores que pagan a suscripción anual para os 3 números, que son 25 euros, que sí que están interesados, entón sí que nos dá unha estabilidade un pouco máis a longo prazo de decir, bueno, pues temos para editar as seguintes. Eso, ao final, é o básico, o que decía tamén Rebeca, non? Pensar que podes medrar, esa é a esperanza, claro. Eu quería facer... Última preguntiña. Sí, perdón. Bueno, Raquel, aquí sí, Rebeca sí, máis eu pisámonos unha a outra. a que queira, máis rápida. Pulsade o botón este de... Bueno, quería facer un comentario que estabas comentando antes, Carlos, de como facemos as cousas, inda que non teña ingresos, pero porque queres que eso este da cultura galega, que sexa accesible en galego, e creo que ese é un tema para debatir tamén. É dicir, por que estamos facendo isto se non xera cartos? Por amor á arte, vale, sí. E claro, evidentemente, sendo disque un medio que non xera ingresos, aquí eu falo como a persoa chunga que o fai, pero iso está facendo que estemos facendo unha amateurización do sistema cultural. Todo sistema cultural debe ser rendible. É dicir, a xente que crea cultura ten que comer da cultura que crea. Entón, non estamos facendo, pregunto, de quizáis deberíamos falar un pouco disto, non estamos dinamitando un pouco o noso propio sistema, facendo cousas sen gañar cartos, porque queremos que estén aí cando toda persoa debe ser recompensada polo seu traballo. Non sei que pensades vos disto. Eu, personalmente, vou rápido así. Por unha parte, sí. En plan, é evidente que hai algo aí que parece raro, non? Como digo, se eu pensas 2 segundos, tal. Mais, por exemplo, eu, no meu medio, a xente que escribe si recibe unha compensación. Quero decir, o sea, si consigo que reciban algo, non moito. Tampouco vou dicir aquí que cobran 50 pavos artigo porque mentiría, descaradamente. Non é así, non é o prezo real de la Voz de Galicia ou de outros medios. Xa a Voz de Galicia tampouco paga 50 euros por artigo, o sea. Pero faise, personalmente aquí, por desgracia, tiraría do de faise o que se pode, porque ás veces é moi difícil monetizar X cousas, as redes xa sabemos todos como funciona, e ás veces, por desgracia, que tamén teño a sensación de que se non o fago eu, é que non o fai naide, é que morre, o sea, non habería, e a min sacrifico parte do meu tempo case como un muñeco de palla, case como unha persoa que decide facelo, porque polo amor á arte, é que por amor á arte empezan moitas cousas, quero decir, o sea, non vexo, é que aí teño unha dicotomía na miña cabeza, que por amor á arte moitos escritores empezaron escribindo por amor á arte, ninguén quería ser, non esperaban que isto fose a algo máis, sabes? Eu non sei se Morcego vai ser algún día o meu sustento. Non o sei, porque a mellor eu quedo sen chollo, non me sai algo da vida, e digo, me cago en tal, vou no tentar e a base está feita a través deso, entón é complicado pensar ás veces de que isto é, como se di, demasiado non dinamizador, senón dinamita, bueno, facer da palabra que a mí non me sai así tal, pero creo que poden ser as dúas cousas ao mesmo tempo. Creo que ás veces tamén un crea ou chama a xente para que cree, non? Dime, María, perdón. Non, que se só creaste contido a xente que cobra, internet non existiría directamente. Quero dicir, creouse... Moi complicado. Estamos nun momento no que todo o mundo crea contido, vale? O sea, forma parte da cultura. Xa non somos solamente consumidores, todo o mundo, de alguna maneira, non todo o mundo, pero cada vez máis xente que teña un móvil está creando discursos, está creando contido, etc. E non pasa nada. Moitos destes proxectos saen desa paixón, desas ganas de compartir. E mira, alguén podía estar facendo ilustracións en Instagram, pois estás escribindo, ou estás facendo un podcast, ou estás facendo algo de YouTube. Moita xente tamén fai para aprender
para poñer en práctica certas habilidades, para experimentar, para explorar. Entón hai un terreo aí do non profesional que hai que seguir coidando, que vai seguir existindo e que tal. Non todo o mundo ten que ser profesional disto. Ora ben, ten que haber proxectos profesionais. E hai maneiras de facelo, e eu tampouco quero ser exemplo de nada, porque cada quen ten o seu camiño e vai no buscando e non hai ninguna fórmula para conseguilo, pero non despreciemos todo, o sea, se non fose por todo o que se fixo por amor á arte na internet en xeral, pero na internet en galego en particular, non estaríamos aquí ningún de nós. Agora se cadra o seguinte paso é precisamente ese, non? Pois aproveitar toda esta base que temos xa, toda esta experiencia que fomos recollendo para construir individual ou colectivamente pois proxectos máis profesionais ou para crear esas estructuras que non están creadas ou que dependen moito do individualismo e do tema máis amador. Pero, e sobre todo eso, que logo están os cuarentóns, que xa, digamos, que temos que xa non nos planteamos facer cousas, digamos, que non sexa no ámbito profesional, pero vamos, hai xente nova todo o tempo querendo facer cousas, está moi ben que as fagan. Tampouco, nunca vai dar para que todo o mundo cobre, nin que me dera poder pagar todos os Patreons que me gustaría da xente, dos medios que consumo. Xa pago moitas suscripcións a moitos contidos, creo que case do que máis creceu no meu gasto tal, tamén deixei de comprar outros produtos culturais, pero bueno, estáse creando ese ecosistema. Eu creo que a nivel global vai seguir resituando todo, pero a xente non vai deixar de crear. Vai haber esa capa de creadores amateur que o fan como parte da súa vida e logo que poida sacarlle rendemento. Rebeca, perdón, non sei se querías comentar algo. Sí, o que quería comentar antes e tamén un pouco nesa liña, que sempre o digo tamén, que así falando parece como que eu fago pincha e para nada. Ao final, pincha está aí e seguimos nesa liña de crecemento porque hai moita xente que cree no proxecto, empezando desde o pequeno bar que pon o seu anuncio pequeno na revista, ata os colaboradores, ata a persoa que reparte a revista, o sea, todo. Hai moitísima xente que está detrás e que colabora e que aporta e que cree no proxecto e que o vai vendo crecer. Eu penso que eso é moi importante, o sea, ter aí como ese respaldo detrás e logo por outra banda eu teño claro que o sea, a revista en ningún momento sei unha revista con perdas e no primeiro momento en que esa revista, pues, que pode pasar, porque nós imos como se di no fútbol partido a partido, revista a revista. Se chega de repente unha revista na que non hai publicidade suficiente, que non compensa, que vai a dar perdas, pois non se saca. Quero dicir, non xogamos un pouco con eso e se algún día podemos seguir crecendo e chegar a vivir desto só, pois a sería maravilloso. Sí, bueno. Pregunta, pues bueno, fala. Sí, simplemente porque penso que estamos de outra perspectiva diferente. Penso que entendo perfectamente o que di Raquel e é certo que hai certas lóxicas de precarización que no fondo fagocitan proxectos en ocasións, proxectos que poderían ser profesionais, pero penso que non hai que ser tampouco... O sea, hai como dúas cousas acontecendo ao mesmo tempo. Por unha parte son as lóxicas de resistencia que temos no sistema cultural galego dende, eu que sei, que estábamos falando e me estaba vendo todo o tempo, hai unha cartiña moi graciosa de Risco onde lle preguntan, jaja, como vais financiar a revista nos? Bueno, ti imprime e despois xa pagamos, sabes? Quer dicir, que nos leva pasando toda a vida, quer dicir, que é unha cousa que estás nun sistema que está atacado por moitas partes, entón hai lóxicas de resistencia que se manifestan tamén dende ese sentido, non? Bueno, vamos a intentar facelo e xa veremos como nos aguantamos. Isto por unha banda, e é certo que, por exemplo, o que dicía María, non, co tempo a idea é superar esa fase. Pero por outra banda, eu creo que hai certa idea de mercantilizar todas as actividades humanas, como que todos os proxectos colectivos teñen que estar de alguna maneira mercantilizados, teñen que ser sostibles ou non, e penso que hai moitas veces que
non o son e non teñen por que ser. Eu penso nunha asociación dunha aldea que monta actividades. Non son rendibles económicamente, hai un pozo de tempo e de esforzo, pero simplemente é unha cosa que faz porque che gusta. E evidentemente está ameazada pola desaparición en calquera momento en que desapareza ese capital humano. Pero eso non significa que teña que cambiar a súa naturaleza ou que se non o fixesen esos habería unha outra persoa que faría esas mesmas finalidades de maneira mercantil. Non, se simplemente é unha cousa que está aí e que en realidade case todas as cousas culturais se alimentan de alguna maneira deste tipo de lóxicas máis que das mercantís. Quer dicir, as mercantís chegan cando todo isto existe e hai uns intereses dos que podes extraer beneficio. E penso, por exemplo, na crítica cultural de literatura. Quer dicir, hai xente que cobra porque hai un sistema industrial editorial interesado en que se produzan esos textos. Se non existise, poderían existir esos textos da mesma maneira, porque non todo o mundo que escribe algo pensa en cobrar ou está pensando en teño certo interese de que esta editora... Non sei se me explico. Quer dicir, a idea é que existan as industrias culturais, pero se nun momento só temos industrias culturais tamén iríamos a tacho polo, o sea, que é como utópico e fantasioso, pero que iríamos ao tacho polo outro lado. Quer dicir, non pode ser que todas as lóxicas sexan mercantiles porque deixarías de ter un pulo do que beber, sabes? Terías un pulo creativo do que beber. Sí, pero que certo é eso, que decía Raquel, que tiña moita razón de que e aquí vou poñer outro punto que decía antes, que todo o mundo este creando devaluou o valor e o profesional e o que o mercado paga pola creación de contidos. E iso é un problema. Iso é un problema porque se nutre do entusiasmo, das ganas de aprender, das ganas de compartir, do rollo fan que ten a xente que quere falar das cousas que lle molan e non lle importa non cobrar demasiado. Entón, aí tamén é como unha responsabilidade individual e colectiva niso, que é establecer esa diferencia entre o que faz cobrando e o que faz sen cobrar e o que faz cobrando, que haxa, bueno, ir traballando a que haxa certos estándares e certas condicións que realmente non devalúen o traballo, porque senón sí que caemos na precarización, bueno, xa levamos tempo na precarización digamos, un dos grandes temas a resolver nos próximos anos. Bueno, nos próximos anos non, hoxe. Sí, pero, de novo, é que teño a sensación de que é como o perfil xornalístico é que non podo exercer o xornalismo porque o meu traballo está completamente evaluado, pero por outra parte está a creación na que quer dicir, eu se non estivese facendo na que cheira papá non estaría traballando, o sea, que teño outra cousa, vivo de outra cousa, vivo de outra cousa completamente diferente, sabes? Non os vexo chocar. Hai que partir dunha base máis simple que saber que é o teu proxecto. O sea, se é un proxecto profesional ou non o é. O sea, unha vez partamos desa base, pois eu creo que é todo máis sinxelo. Claro, non, Raquel? Se é amateur, pois é amateur, vale, xa está. Claro, o problema é que toda a cultura precisa un sistema de medios profesional. Precisa que haya medios que se sean rentables. Porque, insisto, os xornalistas, os creadores de contidos tamén comen. Precisan ter un salario. Sí, unha paixón, a xente que crea cousas porque lles gusta. Por suposto, estupendo que exista, eso ten que estar aí. Evidentemente, no mundo da internet é que, vamos, é o que creou, fixo máis fácil que calquera poda facer, lanzar o seu contido á rede, pero incluso o que falábamos antes dos escritores, sí, por suposto, moitos escritores pois empezan a escribir porque teñen unha idea e hai esa imaxe romántica de, bueno, teño que escribir. Vale, sí, é estupendo que exista, pero tamén teñen que existir escritores que vivan do que escriben. Entón, o meu punto non é en absoluto que non teña que existir unha rede de contidos pois que fai a xente que quere, sino que toda a cultura, todo o sistema precisa un universo profesional. E non son o señor do Monopoly, vale? É a realidade. Se non hai un universo profesional de xente que ten ingresos con esas cousas, pois o resto é como crear algo sobre unha base de barro, sen vos cimientos, non sei como explicarlo, é dicir. A ver, que aí Guillermo tamén decía algo que é interesante, non? Que hai un abanico moi grande dende a Asociación Cultural dunha vila que fai X cousas e edita algo a unha revista académica que cobra por publicar aos seus autores. Entón, polo medio hai moitos matices e tamén, bueno, esa idea de que é que claro, sin voluntarismo tampouco se fai nada e ao final
a cultura e algún este tipo de proxectos, non? Como poden ser asociacións civís, pois son tamén crean sociedade e tamén para crear sociedade tamén é necesario medios de comunicación. Sí que é certo que o obxectivo final, pois o que debería ser que fose profesional quen queira ser profesional e quen non o queira ser, pois que non o queira ser, pero tampouco vexo que teña por que haber un conflicto, non, entre os dous. Penso que poden convivir en armonía e sería o ideal. Claro, o meu último xa comentario sobre isto é que o problema que temos agora, penso eu, desde o punto de vista dunha persoa que traballa en medios, é que a xente que lee non é moi consciente moitas veces de que sí, hai contidos que podes ter gratis en internet e que a xente fai porque quere, e hai contidos que tens que pagar por eles ou que teñen que ter, é dicir, é o que está pasando un pouco agora con todos os modelos de suscripción dos medios, da xente que di, paso de pagar, pero claro que non estás pagando que hai unha redacción de 20 persoas en internacional facendo eses contidos. Entón, bueno, o tema que eu quería sacar de debate era un pouco ese, como si estamos falando de novos medios galegos, de como amplificar a cultura galega, de como facer que chegue a xente, como vai ser isto sostible ao longo do tempo se todavía seguimos mesturando o profesional, o que se fai por amor á arte, que, insisto, non digo que non sexa digno, non digo, eu fago, vamos, aquí estou falando das cousas que eu fago, senón de, bueno, pois, que futuro ten algo que non está dándolle de comer a xente que o crea. Eu aí só teño esperanza, porque eu penso que a xente cada vez se acostuma a pagar máis suscripcións, Patreons, este tipo de cousas. Netflix, por exemplo, calquera pode ver unha película en Netflix sin pagala, entrando pues, en Pirate Bay ou calquer sitio. En sitios. Non diremos sitios. Sin embargo, prefire pagar e vela en calidade e non preocuparse. Habrá que buscar aí os métodos, pero bueno, igual é a xuventude e a falta de experiencia, pero... Eu confío moito na nova xeración no relevo xeracional na función pública en Galicia para que as funcionarias e funcionarios teñan menos de 30-40 anos e en vez de suscribirse a outros medios ou gastar dinheiro en outras cousas, xa que teñen un soldo, 14 pagas e todo iso, pois se acostumbren a facer ese desembolso, iso por un lado, e logo que haxa moita xente que teña traballos dignos, ben pagados e que non traballen moitas horas para que logo fagan proxectos voluntarios. Iso hai que falar coa Xunta entón para que todo o 10% dos soldos dos funcionarios teña que ir obligatoriamente destinado a X suscripcións. A revolución cultural maoísta aí tamén. Está pasando. Imposto revolucionario. Está pasando, eu noto así que non se fai así a xente profe e tal, enseguida busca... Pero é fascinante que Morcego, Ola Xon Mario e o Té con Gotas literalmente se financien da mesma maneira. Quer dicir, hai un algo extraño. Quer dicir, hai unha cousa extraña pasando. O sea, unha cousa, bueno, deixo aí apuntado. No, aí conste que hai unha cousa evidente que decía aquí. Eu creo que sí que houve un cambio paradigmático moi evidente de que a xente cada vez paga máis por X contidos que antes tiña gratis e que lle doe menos, creo, é a palabra o mellor. Antes, eu recordome cando había, que dicíamos series, pelis piratas, falo do ano 2008, máis ou menos 2007, era impensable que alguén pensase en pagar un servizo como Netflix daquelas. Non existían tampouco, iso é importante. Pero ás veces basta que vexas que son. Cando poñían o anuncio no cine que alguén que rouba unha tele, non? Como cando pirateaba as series. Eu creo que ás veces abonda con que existan alternativas eficientes e legais e todo isto para que nos sumemos a elas. A mí pasoume con Spotify, eu era de Oares, de Ocazá, crecín con todo isto, sabes? E decías que vou pagar eu por un CD, non sei que, e acabei pagando Spotify Premium perfectamente, sen ningún tipo de dúbida. Porque era cómodo, porque funcionaba e tal. Entón, eu creo que ás veces está esa... O sea, simplemente non digo que busquemos exemplos, simplemente digo que hubo un cambio de paradigma entre... Demostrouse que a piratería non acabou co sistema cultural. Eu creo que todo o contrario mesmo, pero este é outro debate non sabería máis menos. E aí a clave, recollendo un pouco aí o que preguntan no chat, é eso, crear comunidades de xente que estea disposta a pagar, que igual
se tens 50, 200, os que sexan, o sea, comparamos con Netflix, con Spotify, pues está guai porque demostras que a xente paga, que a xente, digamos, está disposta por pagar algo que non sexa algo físico, pero logo, o sea, no momento en que todo o mundo se poña un Patreon, como decides a quen lle pagas a quen non? Entón, o gran reto é sermos capaces de crear conexións fortes co público, crear comunidades nas que a xente pois, este tan comprometida que irá a pagar e faga con gusto e que lle des cousas a cambio, e iso é todo un modelo de negocio novo. Vamos, se fai falta alguén para que leve o Instagram, xa non che digo alguén para que leve toda esta parte tamén, que seguramente moito a todos nos pasa que nos dedicamos a producir e gastamos moito menos tempo na parte de xestión, de traballar co público, de desenvolvemento desas relacións coa audiencia, que se traballásemos máis teríamos mellores resultados, seguro. Pero eu creo que vai por aí. A fórmula está, o botón de pagar está. O que hai que conseguir, primeiro, que a xente faga clic nos seus artigos, que cada vez é máis difícil. Que a xente lle dé a un play e que vexa un vídeo ata o final. O sea, é o que hai que conseguir. Entón, o reto é facer propostas que sexan moi singulares, que sexan moi atractivas, e creo que no ámbito da cultura galega, da comunicación en galego, temos que traballar con eso, con esas pequenas comunidades, con pequenos nichos que sexan fieles e que estean dispostos a pagar, aínda que logo podamos chegar a máis xente. Esa era a pregunta, non? Que teñamos no chat. Estábamos creando comunidade de alguna forma. Eu creo que cada medio pode dicir algo evidente, non? Ou sí ou non, ou tal. Eu, por exemplo, creo que sí. Dende que existe Morcego, coñecín xente que dos videoxogos en galego, quero dicir, o sea, chegou xente. Sobre todo agora hai redes como Discord que axudan moitísimo a crear comunidades moi cómodamente, non? O foro moderno, non? Son foros, realmente, pero máis modernos, e axuda a unha conexión. Quero dicir, estou convencido diso, de que si se crea... A palabra comunidade é sempre un pouco ambigua, pero redes de comunicación entre xente. O sea, eu a Rodicio, seguramente se non abrira Morcego, pois non coñecería a Rodicio, ou de aí a Roque, non? Ou dos grados da separación típica tal, que estamos todos un pouco, e agora con internet vese máis, que estamos todos máis próximos. Eu creo que sí se tecen, ou se tecen aquí mesmo nesta charla, pois todas falando e traendo cousas, non? A mesa. Creo que sí que existen comunidades, non? Mais algo da illa de cada un, hai xente que busca en pincha cousas, hai xente que busca en 20 outras e tal, pero sí creo que en xeral hai unha comunidade galega que consegue sumar toda ela e verse conectada, non? Porque eu vexo que xente que me fala de Mazarelos tamén me fala de Morcego, ou me fala de non sei que, ou me fala de Cheira Papá, de Pincha, do que sexa, non? Ou Baleas, porque estamos falando dos medios de aquí e non falamos dos outros medios que existen, pero hai unha chea de medios. Cando eu fixen a lista disto, pois por mencionar algo, que si Balea, que si tal. É dicir, evidentemente hai comunidade. Eu creo que iso é super valioso, sobre todo, que a xente tamén forme parte disto de algún xeito, non? Non só como espectador, senón de algo máis, non? E aí as redes sociais creo que é onde máis axuda ou que máis se viu, non? Que están en contacto connosco. Non sei se vos se queredes apuntar unha última cousiña derradeira. Eu penso que hai que crear máis comunidade offline, que está lo que está moi ben. Falábamos de que este encontro, que é o primeiro para moitos de nós, pois é un paso, non? Máis paso sería se fose aí no Consello da Cultura tomásemos todos unhas cañas despois, pero creo que ao final non debemos despreciar tamén as oportunidades de vínculo que se xeran no mundo físico e creo que comer un churrasco é a seguinte cousa que hai que facer. Un planato, non? Ou opción vegana para que... Opción vegana. Pois nada, rematamos aquí esta bueno, redonda de hoxe. Perdón, Rodi. No. Pensei que ibas a ir dando paso... Non, como vin que había un silencio, que eu non María de, bueno, vou falar María. No, sí. Vale. Ademais, retoma unha cousa que falamos ao principio e coa que non estaba de acordo, pasa que despois como que os temas foron pa diante, co rollo de que non se fai comunidade entre medios, e eu teño a sensación contraria, de que hai moito movimento entre medios. E, penso que é relativamente significativo o feito de Roque escribiu unha Que Cheira Papá, Carlos escribiu unha Que Cheira Papá e agora fai un podcast en Cheira Papá, xente de Balea escriben a Cheira Papá e despois escriben non sei onde. Quer dizer, hai un movimento moito máis
non sei, moito máis libre, precisamente porque cada un ten a súa propia personalidade, ou ten o seu nicho de mercado, e como digo, este texto me funcionaría máis, voulle mandar a xente de Mazarelos, a ver se lles mola. Ou esta cousa igual teña sentido aquí. Entón, o propio feito de que aparezan cousas, adquiren a súa personalidade co paso do tempo, e iso permite a xente moverse máis libremente entre sitios, de maneiras moi, ás veces, extrañas. Quer dicir, a xente de Mazarelos veo o noso Twitch, falamos de artigos de Balea no podcast, quer dicir, a relación é moito máis fluida nese sentido. Por eso teño a sensación de que non só creas comunidade no sentido de público, que é certo, que tes a sensación de que hai xente que te lee de maneira constante, que te manda feedback de cousas a veces moi raras tamén, pero creas esa comunidade, pero tamén creas comunidade cos creadores. A mí non me importa vir aquí hoxe porque, bueno, teño a sensación de que podemos ter moitas cousas en común e podemos faladas e tal, pero teño a sensación de que tamén hai que ser xeneroso ás veces como medio ou como plataforma nese sentido. A mí me gustaría, por exemplo, que un medio escribise un artigo contestando a un artigo que leo a que cheira papá, sabes? Ou igual nós tamén deberíamos facer algo dese estilo, ou igual pero tamén se fai de maneiras máis sutiles, e que dar un retweet en Twitter de alguma maneira é tecer comunidade, sabes? E eu teño a sensación de que ás veces é unha cosa que se fai pouco. Ou que se fai máis, pero que se podría facer aínda máis. Sí, pero pos 3 exemplos moi concretos de Noso Señor, que somos 3 persoas dunha xeración moi similar, que facemos contido moi semellante en certos aspectos, ti podes discutir que non, tal, pero tamén é certo que hai outros medios que fan contidos parecidos que están totalmente illados. Refírome, por poñer un exemplo concreto, quero dicir, o de Nova Fantasía. Bueno, pero eso... Comedia de ciencia ficción. É un señor solo que eu non sei que fai, é un señor moi loco, o sea, o de Nova Fantasía é unha cousa moi extraña, pero é un medio, refírome, por exemplo, nos que nos dedicamos a, que facemos que nos interesa, todo isto non temos ninguna relación, por exemplo, con esa persoa, e a mí sorpréndeme. Quero dicir, cando compartes X espazos de temáticos, non contactar con X xente de X momentos, o sea, a mí sorpréndeme simplemente, non é a mellor é que esa persona non quere contactar. É que me parece que máis é o caso, que non quere contactar. Pode pasar, evidentemente, refírome, pero que creo moitas veces que sí, o sea, é que pos un caso moi concreto, pero que somos 3 moi concretos tamén. Ocurríseme 5 máis, moi fácil. Bueno, moi fácil, tampouco, Sara, que escribe habitualmente en Balea, participa con nós con cousas. Adrián Feijó, que escribe en revistas de historia, ten escrito tamén en Mazarelos, escribe tamén con nós. Non, pero son os 3, non digo de persoas, digo de medios. Bueno, non sei. Digo que somos os 3 medios, Mazarelos, que cheira papá, Balea. Xa. Bueno, pero porque son tamén os máis populosos, quizáis, de xente que se moven, porque eu que sei, a mí me gustaría que tamén fose con 20, e de feito tamén teño a sensación de que como que hai certo feedback, o sea, nos falamos de cousas que pasan en 20 no podcast, por exemplo, sabes, teño esa sensación. Pero vaya, eso... A ver, nos si temos que ir facer a sección de pincha, de ir probar un bar, vamos, non hai problema. Exactamente. Aí abrimos... Exacto, todo o mundo quer esa sección. E os almorzos de deleite tamén, non hai problema. Ponos ali unha terraciña e tomamos deleite. A almorzar e tamén a colaborar en... Paga 20. Pues eso. Isto sexa tamén o comenzo de seguir espeitando esas relacións. Exactamente. Pois nada, quedamos aquí, que xa nos pasamos un pouco da hora, pois nada, graciñas por estardes todos por aquí, tanto a xente que nos estaba vendo, como por suposto a vos por participar nesta mesa, e dicirlle a xente, se o pillou a metade, se chegou agora mesmo, non vos preocupar que está en YouTube subido, non en Twitch non queda, pero en YouTube sí que tendes na canle do Consello de Cultura Galega. Así que nada, ata aquí por hoxe e vémonos, supoño, na seguinte. Aburiño, graciñas. Hello. Ahora